imagino que lle sonarán. Francisco Javier Rodríguez Rodríguez. Esta é unha persona que recibe pois, un montante importante de facturas ou de encargos de obras ou de aporte de material. Sin embargo, esta persona tamén factura a nombre dunha empresa que é Ex Rodrimos SL. Só hai que comprobar que non somos os administradores e socios desta empresa, con mi domicilio fiscal e tudo, para comprobar que se trata da mesma persona. Vostedes é que non é que estén aí na línea do que é legal ou ilegal, non é que xa invadiron, xa cruzaron esa línea. Non estamos xa ante irregularidades administrativas, estamos ante irregularidades penales. E lle falo de delitos de prevaricación, e lle falo de malversación de indicadores públicos. Vostedes sigan facendo o que queren, pero tamén lles aviso, é a última advertencia. De aquí en adiante se vai a ver alguna explicación, terá que ser diante un banquillo e ante a persona correspondente. Isto é inadmisible. É inadmisible que os habitantes de Mos, 15.000 habitantes, teñan que pagar as desfeitas deste concello. Que teñan que asumir a deuda daquelas decisións arbitrarias que se lle ocurre ao concelleiro de turno. Isto ten que acabar definitivamente. E esta é a nosa advertencia. Gracias, Francisco. Estamos de acordo en que os proveedores teñen que cobrar por o traballo realizado, pero non estamos de acordo que se faian reconhecementos destas cantidades, cando despois tendrán vostedes a presumir que terras van no sitio. Xa se ve como o PP tapa as contas reales anuais e a saber as que quedaron no mismo. Por lo tanto, vamos a votar en contra deste despilfarro e máis cando están aumentando a deuda ano tras ano. E se é polo título de ser o concello máis endeudado, non se preocupe, xa están los primeiros. Nada máis. Moitas gracias, Benegán. Ben, isto simplemente non está máis nesta política económica que leva a cabo o Partido Popular, e depois, encima, nos sorprende de que non apoyemos os orzamentos. Vamos a poner un orzamento e, ao final, ustedes con el porque os dá a gana, realmente. O sea, nunca se apoyar un orzamento vosso. Estáis incumplindo unha vez máis a lei de transparencia, xa vos lo hicimos ano pasado. Bueno, continuar comigo, non pasa nada, a vos. Nos escribémonos, obviamente neste caso sería votar en contra da situación, pero nós creemos que hai algunos empresarios que traballan para vos aquí, para o Concello, perdón, que, bueno, algún debía de aguantar un pelín máis, ¿no? Porque se leva muchísima pasta, pero en xeral non é así. Entonces, nos consideramos que os que fan traballo para o Concello non teñen culpa de vos os demás, ni os traballadores tampouco, ni autónomos que traballan para vos, para o Concello, perdón, agora. Entón, nos imos respetar. Gracias. Bueno, vou a intentar facer un resumo do que saliu na prensa, máis do que dixeron cada un dos corporativos aquí, porque aquí realmente se dixeron cousas moi graves que non se habían dito hasta ahora, e a veces a falta de prudencia pois hai que controlarla. Eu quero decir que aquí hai un montante de 500 e pico mil euros. Creo que nos últimos anos é o ano onde se recoñecen menos facturas, porque non hai máis. Non hai máis facturas do ano pasado. De canto podemos tratar? É dicir, esta é a cantidad. Podemos falar de 25 mil euros máis, ou 50, non sei o que pode ser, porque estuvemos vendo o interventor na edición de meter todo neste primeiro pleno, precisamente para tratar de que se pagaran as facturas tanto antes, e podemos estar falando de que alguna cousa por aí podría quedar, pero que isto é un reconhecimento único que vai haber. Insisto que pode haber alguna factura máis, digo, que veña ao longo do ano por falta de que se acabase o procedimento. Perfecto. Bien, entonces, primeiro que quero decir é que nos últimos años pois aquí se veña asistindo a un reconocimiento extrajudiciales con unhas cantidades estratosféricas. Podemos falar desde 3 millóns de euros do Partido Socialista do ano 2007. Desde que tocamos ese punto que foi o colapso e a ruptura económica neste concello, pois fomos mellorando a situación. E mellorando hasta o punto de que estamos falando de unha cantidad que é a máis pequena dos últimos tempos. Eu falaba cos concelleiros outro día, vendo pois, o que nos había quedado pendente,
que seguramente as actas que vai haber a partir de hoxe non van a deixar mentir, porque isto vai a constar en acta, que seguramente cando termine este ano 16, coa previsión que temos de ano, coas previsións económicas, máis con este pequeno reconocemento, porque si é pequeno comparativamente con outros anos, porque un concello cando chega un momento de ruptura económica, de quiebra técnica prácticamente, pois ocurre isto, non? Que se vai arrastrar unha cantidad de un ano para outro e inhabilita o orzamento do ano seguinte. É o que non vai a pasar esta vez, é que non vai inhabilitar o orzamento do ano seguinte. Entón, o que eu lles decía a eles é que precisamente creo que estamos ante o ano donde vamos a ser capaces, cando chegue decembro, de ter casi, en este caso, os exercicios equilibrados do ano anterior co do ano seguinte. Eu recordo aquí cerrar os anos con facturas de cultura de 200.000 euros. Estamos falando de que hai un cuadro donde se detalla cada unha das cantidades que se van a aprobar hoxe, e a verdad que son cantidades razonables para a situación económica que estamos vivindo. Non se pode confundir a opinión pública coa débeda municipal xunto coas facturas que quedan pendentes, e ademais co orzamento intentando decir aquí que o engano, dicindo que claro, así calquera hacer o ano positivo. Es unha falta de conocimiento total e absoluta que vostede, señora Ucha, debería de empezar a ter coñecemento da facenda local. E unha cousa é o orzamento, outra cousa é o remanente de tesorería, outra cousa, tamén isto vai con vostede, Miguel, outra cousa é a débeda, e outra cousa son as facturas pendentes. Entón, os que levan máis anos na casa, que non é o seu caso, deberían ter xa conocemento que vexo que non teñen nin idea de como funciona a facenda municipal. Pero eu lle quero decir que tengo un interventor a súa disposición para que lle resolva as dúbidas cantas que era. Mire, inda que estas facturas estivesen dentro do orzamento, traeríamos igual un remanente positivo de tesorería. E quede claro, non ten que ver unha cousa para a outra. E a débeda do Concello é a mesma, porque estamos falando dunha débeda bancaria. E a débeda é a mesma, cerremos o ano con menos 200.000 que cerremos o ano positivo. A débeda é a mesma. Aproveito para decir que tamén estamos contentos de que a débeda estamos baixando, e este ano é unha previsión de rebaixar a débeda 1 millón de euros, porque hasta ahora se foron rebaixando en cantidades pequenas de 300, 400.000 euros, porque, como saben, o Ministerio de Facenda tomou unhas medidas nos últimos anos donde a amortización de débeda quedou aplazada a este ano 16, e por suposto que si este ano temos que pagar 1 millón de euros. E eu recordo que aquí yo dixen en moitos plenos de que con este plan de pago de débeda por ano a volta de 8 anos o Concello de Mos estará con débeda cero. Así que este ano a débeda se baixará en 1 millón de euros, e este ano, espero que con a revisión que temos, o ano cerrémolo prácticamente sin facturas pendentes. Prácticamente, porque retirarlas todas é imposible. Todas e cada unha das facturas que aparecen aquí están justificadas. E por que digo isto? Porque a mí, na verdad, é que non sei se teño que decir que me dá risa, que me dá rabia, que me dá vergonza, non sei o que me dá, pero algo me dá cando digo que cando leo na prensa que se despilfarraron os cartos. Señora concelleira, eu vou a retar a vostede a que me acompañen as asociacións de vecinos e lle digo aos vecinos que despilfarramos os cartos. Porque algúns da súa parroquia, ademais. Entonces, mire, señores, gañamos un pouco máis prudentes que vostede. Porque, claro, se pode criticar a xestión, se pode decir pois que a señora alcaldesa tiña que haberse arreglado co que tiña, que vostede se pasou do orzamento en X, Y ou Z. Pero decir que se despilfarraban os cartos cando lle puedo detallar de que son as cousas é bastante columpiada. Entonces, non hai gastos superfluos aquí, ningún gasto superfluo, ningún. Son todas necesidades que apareceron en benestar, en deportes, na piscina, no centro de saúde, en saneamento, en obras, en cultura. Son necesidades coas que non se contaban, son imprevistos coas que non se contaban, e son emerxencias coas que non se contaban. E, polo tanto, non me pode falar a mí vostede de gasto superfluo, de despilfarrar o diñeiro. De todo o que se trae, quizás a partida máis importante é a de obras. E a de obras que o concelleiro decía, me sentí impresionado por o veciño. Pois claro que sí, e os que foron concelleiros non te comprenden, aquí non hai ningún, pero os que foron, que algúns estuveron aquí hasta fai
de pouco tempo sentados, te comprenderían, porque hai momentos onde os veciños presionan, porque as obras son necesarias. Estou falando, pois, por exemplo, dunhas obras de cera, unhas obras que financiou a Deputación, e que a maiores hubo que facer unha serie de obras complementarias que vostede coñece perfectamente e que había que darlle resposta aos veciños. E nós non tiñamos eso contemplado no orzamento, pero vostede saliu na prensa tamén pedindo que se fixera, e fixémoslo. Así que a mí se rectifica o que dice. Igual que lle podo falar tamén de unha parte de saneamento de Gándara desta parroquia, pois que hubo que acometer e que non estaba previsto, ou unha serie de pinturas urxentes que había que facer nas carreteras, ou tamén, pois, a raíz dun plan de emprego que sacou a Deputación a finales de ano que non contábamos, ese plan de 2 meses tivemos que alquilar un coche e non contábamos porque estamos falando a finales de ano, ou ao final unhas aceras pois que os veciños de Porteriña llevaban de reclamando a Luís un montón de tempo por o peligro de pegar a salida de servicio de fomento, e se fixeron, e hubo que comprar hormigón, a fixemos con man de obra municipal, e hubo que comprar hormigón, e foi no mes de decembro. Ou o centro de saúde, pois que se rompen as claraboias, e bastante estamos facendo no centro de saúde, non tiñamos por qué, pero que queren que deixemos os cristales rotos, pois hubo que asumilos, ni que despilfarro. Ou algunhas obras de emerxencia que se fixeron no pabellón. Ou algo máis curioso todavía, que vamos a asociación de veciños de Cera e a súa cuñada nos pide un autobús. Porque un membro da asociación. Mire, eu estou intervindo e a verdad que tuvo vostede bastante falta de mano izquierda, de verdad. A asociación de veciños de Cera e Soraya, que é a súa cuñada, ao frente nos dixo, por favor, buscarle como cuidades como financiar este autobús para levar os nenos ao Grove. No mes de decembro. Pois claro que non tiñamos partida. Tiñamos 2 opcións. Pois falar con Lucho, poñer o autobús e pagar este ano ou non poñerlo. Vostede que hubiera preferido? Poñerlo, verdad? Pois ese é un despilfarro. Pero vostede non revisou a documentación ou o autobús de Eventos do Val de Santander, que xa tampouco tiñamos partida e nos solicitaron xa que non podíamos financiar pois, con nada o viaxe, que por lo menos se pagásemos o autobús unha parte, foron 600 euros, e que foron, pois, a verdade que con non vemos por España andar. Ou a fuga que hubo de agua na biblioteca, que hubo cambio de profesión, pois eso non controlamos con ello. Evidentemente, o orzamento de Mos non é tan bollante como para que deixemos en cada partida un diñeiro polo que poida pasar. Pois non, porque entendemos que tamén son cuestións razonables e que se traen aquí a pleno que todo o mundo debería de entender, pero que se traslada á opinión pública pois é completamente distinto. E xa o máis grave o de benestar, que o Partido Socialista diga nunha nota de prensa de que non se preocupan das persoas que necesitan, dos necesitados, das emerxencias, da xente que non ten recursos, dos que necesitan de axudas de benestar social, e despilfarran o dinheiro. Que descoñecemento tan grande! Cando casi 200.000 euros van destinados a benestar social, a aumentar as partidas de xantar na casa, a aumentar as partidas de axuda a domicilio, a aumentar o mobiliario do centro de día, a darlle un diñeiro a Sorifici. Que descoñecemento tan grande! Por iso permítame que lle puntualice desta maneira, porque cando un fala ten que saber o que está dicindo, porque está falando vostede de cousas moi serias. E podía falar moitas máis cousas, como por exemplo a ambulancia que se lle pagou a Peneiras, que non contábamos con ela, que tamén está aquí, que fa unha quedada e que non tiñamos por que pagar a ambulancia. Claro que non, igual que as corales os autobuses, pero para que está o Concello? Pois para decirle, bueno, pois non vos preocupedes, que se quedaste sin presupuesto, a quedada hai que facela igual, porque pois, detrás dela hai 500 personas. O Concello non ten agora para pagar a ambulancia, pero a paga no mes de xaneiro. Cal é o problema? Pois o problema é que chegamos aquí e nos encontramos, ou ayer nos medios, unha serie de declaracións que son para asustarse, non? Tamén un concelleiro poida decir que todo isto é despilfarrar o dinheiro. Por iso eu invito, neste caso a vostede, a que dé un giro e que diga pois, que a alcaldesa tiña que ter previsión de eso, para eso o goberno, que tiña que ter previsión. Moi ben, eu lle direi que non a tiña, pero non diga que despilfarramos o dinheiro. E xa en canto a gañamos, pois claro, aquí se dicen cousas moi graves. Eu tamén voulle pedir que se informe e que antes volver a decir no pleno cousas que se dixeron aquí, que o pense, porque mire, eu lle podo decir que vostede ten razón de que se nos foi de presupuesto unha serie de cuestións. Claro que sí. Si eu non digo en ningún momento que non, son facturas do ano 15. Claro que sí, pero mire, o interventor está advertindo de que estamos facendo unha serie de compras ou de gastos sin partida económica. Claro que sí. Ahora, mire,
Mire, vostede está haciendo cosas moi graves aquí e esta alcaldesa non se salta nunca os procedimentos de contratación. Nunca. Nunca. E eu invito a que revise todos os procedimentos destas facturas. Aquí hai dos tipos de contratos, menores e maiores. E me sei de memoria que hai que facer con cada un dos contratos. E as obras igual. Hai obras que van por negociado, hai obras que son directamente menores e se adjudican a unha empresa, proveedor ou o que sea, e hai outras que son abertas. E miren, este señor do que fala vostede, que Francisco Javier Rodríguez, que é un vecino de Mos, que ten unha empresa en Mos, e que ten aquí un contrato de suministros de materiales e outro de pala, me parece, non? Dos contratos, un de pala e outro de suministros, e os dous por un procedimento impecable. Impecable. E como vostede dice que se dá a dedo? Oiga, que moi grave o que está dicindo. Mira, aquí hai unha serie de obras que non superan os 50.000 euros e que son contratos menores según a lei e se adjudican directamente. E hai outras que teñen que ir por un procedimento negociado. E aquí non hai ninguna factura que se adjudique a dedo cando non ten que ser a dedo. E iso de a dedo, a ver, vamos a deixar esa estela de que pense a xente. Aquí non hai vedapio ningún. Aquí hai procedimentos abertos, cerrados, medios abertos ou medio cerrados según como diga a lei. E vostede me pode criticar, tamén lle digo, en que nos hemos pasado no gasto. Pero non das formas, Miguel, que levo aquí bastantes anos e non son tan ignorante como para poder facer unha dese tipo. Entonces lle digo, mire, facturas infladas. Eu o reto tamén a vostede que me diga, por favor, que non vai ao xulgado, facturas infladas. Ten por riño unha administración que está esperando por vostede. Facturas infladas. A mí me vai explicar que facturas infladas, Explíqueme facturas infladas, porque iso é moi grave, non lle vou a deixar así. Aquí non vale todo, nin somos todos iguales, no, non vale todo. Entonces, lle digo, as persoas que traballan para esta casa todas pasan por un procedimento. Algúns son de Mos, e xa me gustaría a mí traballar con máis empresas de Mos, pero non hai empresas algunhas capacitadas para determinadas obras, como el asfaltado, etcétera, etcétera, etcétera. Pero as facturas infladas, lle pido por favor que me explique. E as facturas a dedo, as obras a dedo, que non tiñan que ser a dedo, como explica, por favor. E que dice, pagamos un ano despois, mire, nos cumplimos o que nos marca o regulamento. Cumplimos, excepto en algúns casos, que son precisamente estes. Esas facturas que van a reconocimiento dun ano para outro. E obviamente teñen unha tardanza no cobro. Nada máis. Nada máis. Porque por suerte recuperamos a liquidez. E por suerte pagamos en tempo e forma. E por eso, esta vez le dixen a un interventor que tratase de levar agora o mes de xaneiro todas as facturas posibles. Todas. Outras veces, pois a mellor traíamos repartido en 3 ou 4 reconhecimentos. Pero para evitar esa tardanza, pois traémonas todas este mes. Quere decir algo máis? Sí. Básicamente, porque veis que está sacando tirando o balón fora. ¿Cómo? Que veis que está tirando o balón fora, le está botando en principio culpa de los gobiernos, de deudas excesivas. Solo quiero decirle que no seu mandato, en parte do seu mandato desde 2011 ao 2015, a deuda se incrementou en casi 7 millóns de euros. 7 millóns. Só fai casi 1 millón e pico, casi cerca de 2 millóns de deuda por ano. Vostede fala de que esa deuda se vai amortizar no plazo de 8 anos. Iso é completamente falso. Me gustaría que se pudese pronunciar, ou se quere pronunciarse con o señor interventor, cal é a estimación de pago de amortización desa deuda. Eu creo que anda sobre os 20 anos. Eu creo que temos unha hipoteca 20 anos? De onde sacan vostedes ese dato? O préstamo máis importante que o plan de pago a proveedores, que é de 8 millóns,
Entonces, hombre, cando lle falo con conocemento do que digo, porque eu me informo. Porque ese millón a amortización anual que non cubriría os 10 millóns de euros. É un pouco máis de un millón. E que estamos en este momento xa amortizando cerca de 400.000 euros. Lo expliquei mal. É dicir, aparte de eso de un millón. A cantidad que estamos amortizando máis un millón. Por eso a débeda, pues a vuelta de 18 anos, pues bueno, podemos poñer menos, pero vamos a poñer como máximo 8 anos, desaparecerá. Sempre cando non se pidan máis préstamos, sempre cando o orzamento se aprobe, no, é que nos non pedimos máis préstamos. Sempre cando non se pidan máis préstamos, se aprobe o orzamento no exercicio que hai que aprobalo, se cerre o ano con remanentes de tesorería positivo, sempre cando se cumplan as premisas do que está facendo este goberno, o ano 22 está o préstamo todo liquidado. Ese é o problema, que esas previsións son demasiado optimistas. Por iso non contamos de que a cancelación, a amortización total de débeda e intereses se leva a cabo nese plazo. En todo caso, se nos miramos aquí, bueno, non sei se será esa situación, dentro de 8 anos, miraremos se o Concello ten débeda cero. En canto ao procedimento da adjudicación, é dicir, vostede dice que que as facturas corresponden con horas realmente feitas, que se someteu a procedimentos legalmente establecidos. Mire, só un exemplo. E non estamos dicindo que as obras non se lle deu ou non se adjudiquen de maneira legal. Vostede dixo sobre que todo, sobre todo as empresas de MOS, por suposto que queremos que aquelas empresas autónomos que traballan en MOS traballen para o Concello. Pero, por exemplo, simplemente a modo de exemplo, Explodrimos ven facendo pois unha labor que con camión grúa de recoller maleta e terra e ainda que se poñen diferentes camiños, é unha obra, é un servicio continuado ao longo do ano. Por lo tanto, esta obra teria que salir a procedimento, é dicir, debería licitarse. Sin embargo, non se fai. E o que se fai é pagar facturas según a actuación concreta. Isto é como se a un servicio de grúa se lle pagase, como pasou en Irán, se lle pagase por recollida de coche ou por facturación mensual, cando ese procedimento ten que salir a licitación. E aquí tampouco se fai. Xa sabemos o que pasou con Irán. Con isto é algo semellante. E vostedes o fan desa mesma maneira. Individualizan as facturas para non sacar o procedimento debendo someterse ao procedimento administrativo correspondiente. Esa é a súa maneira de facer. E, home, o informe do interventor non, imagino que non será inventado. Se lle fala de que se omite calquer tipo de fiscalización previa e que se omite a tramitación legalmente establecida, será por algo. Digo eu. Vostedes sigan ca súa cantinera desviando a atención da xente e facendo o que queren, pero esta non é a forma de tramitar nin o presuposto, nin as concertacións, nin as facturas. Gracias, Patricia. Vamos a manternos no que dixemos. Non serán todas as facturas que hai aquí, non serán o despilfarro, pero que son o goberno e que foron o goberno do despilfarro, seguimos mantendo. Outro día vostede lle decía aos do grupo Gañamos que non se nombrasen familiares. Miña cuñada pertence a unha asociación, ela paga como asociación. A mí, miña cuñada pode pedir unha cousa e miña cuñada, eu son. Entón, creo que se pedimos respecto aos demais, temos que poder empezar nos mesmos por iso. E se queremos ir aos recoñecementos do Partido Socialista a prova daquelas que quere que volvamos ao pasado, decir que naquela o Partido Socialista gobernaba en minoría e vostedes e o BNG votaron en contra dos presupostos, o sea que tiñan que levar a recoñecemento. Nin a aldea, nin nós estábamos naquele momento, vostede e algúns máis estaban, que malo que non aprenderon nada nestes anos. Lo siguen facendo, se daquela estaba mal, vostedes o siguen facendo. Como? Hai que cumplir o regulamento e é que si, non vou negar o regulamento é que a intervención é de 10 minutos por vocelo e ela falou 20 que temos que falar en turnos e non pode intervenir cando ela considere. Ese é o regulamento, podete lo ler, se non por lo leo. Rematou? Vale, gracias.
continúo. Patricia, a ver, si lle pareceu malo de a súa cuñada, se non ten por que inconveniente retiralo, porque efectivamente outro día lle decía a eles que era unha cousa de bastante mal gusto para aquí o irmán de Camilo, do primo do outro e do outro, non? Eu, por que yo dixen? Pois porque, para que vexe a evidencia de algo tan cercano que vostedes supoñen que os seus fillos tamén están encelados na coral e demais, non? Non teño nin idea, pero para que vexa como vostede dice que un despilfarro, coller un autobús para que vaya a coral ao Grove, porque non tiñamos partida nese momento, e vamos a decir que non? Pois non, lle dixemos que collera un autobús igual e que se pagaría a factura no mes de xaneiro. Quise decirlo por eso, non me diga que un despilfarro. E agora, como lle estou explicando as cousas por sentido común que a teñen, me dice, pois entón vostedes son o goberno do despilfarro. Bueno, pois siga vostede en ese discurso. Mire, o Partido Socialista, a pesar de haber perdido as eleccións sempre, pois chegou a gobernar aquí, sí, porque a veces os perdedores se unen e os que ganan as eleccións se quedan fora. Pois pasou eso. A democracia é así. A democracia é así. Pero se vostede quere recordarlo, pois recordámoslo, claro. Eu, evidentemente, que o Partido Socialista non veña a dar leccións a min de contas saneadas, de economía e de débeda, pois vou a contestar sempre o mismo. Que me pode repetir todos os tres e vou a contestar sempre o mismo. Pois claro que, evidentemente, a situación económica do Concello cambiou e moito. O primeiro das cousas que cambiou é que non pedimos máis préstamos. Desde que eu sou alcaldesa deste Concello, se acabou de pedir préstamos a entidades bancarias. E por eso aproveito para decirle a Miguel pois as previsións optimistas pode telas clarísimas, porque o que lle estou dicindo é que o levo cumprido desde o ano 9, que son alcaldesa. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. É dicir, levo 8 anos cumplindo aprobar o orzamento no exercicio anterior, cerrar o ano con superávit, tratar de rebaixar o reconhecimento extrajudicial de crédito e non pedir préstamos bancarios. Entonces, por eso é moi probable, ou casi 100% probable, de que seguindo nesta línea eu poida decir que dentro de 8 anos o Concello teña débeda cero. Creo que darle máis voltas a isto non ten moito sentido. Mire, eu podo presumir tamén de que somos o primeiro goberno neste Concello, tanto este como da legislatura pasada, que sacamos a concurso o suministro de materiales, que sacamos a concurso o suministro de pala e de máquinas para obras, que vamos a sacar a concurso os seguros do Concello, que vamos a sacar a concurso hasta o suministro de gas natural, de forza, vamos, de corriente, de electricidade. Que todo aquilo, este incremento que non me deixa mentir, todo aquilo que podamos ir sacando a concurso, estamos sacando a concurso. Así que, claro que por suposto é a forma de facer as cousas, pero que o estamos facendo. Pero que non ten nada que ver eso para que ao final haya cuestións que se salen do presuposto e haya que sumidas, pois porque non tenemos previsión, nin máis nin menos. Vamos a proceder á votación entonces, donde aprobamos este recoñecemento que se trata de 260.000 euros para obras, 1.400 para centro de saúde, 12.000 para pabillóns, 3.000 para a piscina, 136.000 para o bienestar, 500 para parques, sobre 900 para deportes, 400 e pico de urbanismo, 20.000 de cultura, saneamento ten tamén outros 20.000, participación cidadana 2.000 e pico, multiusos 3.500 e as escolas 2.700. Todo pequenas facturas que se están tirando das partidas do orzamento que non fomos capaces de cubrir. Así que procedemos á votación. Votos en contra, gañamos Partido Socialista, abstencións, BNG, votos a favor, Partido Popular, queda aprobado por maioría. E pasamos ao punto número 3, que é o nomeamento de membros da Comisión de Deslinde co Concello do Porriño. Pues a proposta foi dictaminada favorablemente pola Comisión de Patrimonio e pola unanimidade dos asistentes. Gañamos. Facendo uso do noso turno, si que estamos de acordo con que a cabo ese apeo, ese deslinde do Concello de Mos, o resto dos concellos, neste caso concretamente o Concello de Porriño, pero aquí tamén temos que sacar unha crítica concretamente respecto da persona responsable do Departamento de Urbanismo. Esa crítica vai polo seguinte motivo. De feito, aquí vai se pedir a dimisión da Consellería de Urbanismo por dos motivos. Primeiro, porque se vai a levar adiante o
previsto con anterioridade a aprobación do PEXON. E por que digo? Porque o PEXON se levou adiante con uns límites onde non se incluían pois xa estes deslindes. O mesmo pasou co inventario de camiños, que o deslinde é necesario para levar adiante ese PEXON e o inventario de camiños é necesario para saber onde se pode construir. É dicir, porque unha das premisas para poder urbanizar é ter frente a fachada a vía de titularidade e uso público. Sin embargo, a día de hoxe ainda está en previsión de facer ese inventario de camiños, o cual no presupuesto municipal deste ano se recolle unha partida. Se recalifica o territorio municipal sen saber esa premisa básica, é dicir, se existe vial público de titularidade e uso público. Perfecto. E por encima tamén se leva adiante o PEXON sen saber, sen ter claro o deslinde. Concretamente, esta porción de terreno que se pretende deslindar entre Mos e Porriño na parroquia de Pereiras actualmente está nun limbo urbanístico. Como quedou fora do planeamento, pois non ten nin calificación nin clasificación urbanística de ningún tipo. Isto obligará o Concello, no momento en que se leva a cabo, a facer unha modificación puntual do PEXON. É dicir, ainda non acabamos co PEXON e xa hai que facer unha modificación. Que implica facer unha modificación? Pois maiores gastos para os habitantes deste Concello. Como se quedaron por culo dos lados, ainda máis e por falta de previsión, por falta de planificación, por incompetencia. E por ese motivo pido a súa dimisión. Non te conteste. Partido Socialista. Bueno, pois o Partido Socialista decir a ver se dunha vez se leva a cabo ese deslinde, porque xa é moi tarde, pero a ver se se culmina, porque esa é unha historia que eu recordo de muitísimos anos, xa cando Falla construíu aquí na orilla do río, que se estaba apropiando de terreno de Mos. Entón, a ver se xa de unha vez por todas se leva a cabo isto e polo menos que quede isto zanjado. Gracias. Venega. Esperemos que esta vez vaya variante, non como outra vez. Recordemos que estaba gobernando o Partido Popular en Paveino, que aquel foi ir ali a pasar a mañá e a pasar frío, ¿verdad? A pasar frío e non querían facer absolutamente nada, porque aquel foi vergonzoso. Bueno, esperemos que ahora cambiou o color político, esperemos que isto vaya variante unha vez. Gracias. Bueno, pois o Partido Socialista de Venega, como xa levan tempo nesta casa, coñecen que isto non é unha cuestión de ahora, senón que já fai tempo, o cual lle agradezco a intervención, porque saben que está en todas as miñas inquietudes tamén. Desde logo a alcaldesa de Porriño, teño que dicir que mostrou pois total entrega a esta historia, dixo que tamén quería canto antes sacarlo adiante. Vivo o Concello, falamos xa 2 ou 3 veces por teléfono. Eu lle expliquei que íbamos a traerlo a este pleno por si eles querían facer o mismo no pleno ordinario, iban a facelo tamén, o que a Comisión de Deslinde. Entre as dúas, pois, concretamos de que neste mes de febreiro faríamos a primeira xuntanza, a cual, pois, vos vou avisar. Pero claro que un sentir de todos, non? Que é algo urgente e necesario. Con respecto a Gañamos, a verdad que eu estou asustada, de escoitado a vostede, estou asustada. Vostede aquí pide dimisión por pedir. Isto vai a ser o deporte que máis van a practicar, pedir dimisión. Van 2 a Julia xa, supoño que con tempo nos tocará a todos. Pero eso significa o caso que hai que facerles a vostedes, porque cando se pide unha dimisión hai que argumentalo, eu non quero decir que durante unha legislatura algún concelleiro non a veces non cometa algún error como para que a oposición lle diga usted ten que irse para a súa casa. A veces pode pasar eso, non foi o caso, pero pode pasar. Pero, hombre, a última foi de risa, pero esta é de verdad, para non facerles caso a vostede. Mire, o primeiro é que a dimisión había que pedirle a vostede, despois de escoitarlo. Porque unha falta de coñecemento tan grande que está dicindo. Mire, fai un ano ou 2, non sei o tempo que fai, que intentamos en Porriño poñernos de acordo. Isto non é unha cuestión do Partido Popular, nin do Partido Socialista, nin do BNG, que estábamos gobernando, perdón, na corporación antes, tanto en Porriño como vos, porque ali estaban todos os partidos, dun concello máis do outro. Non é unha cuestión de partidos, señor Miguel. Estábamos veciños, tamén de Porriño e de Mos,
E foi imposible poñelos de acordo. Imposible. Por iso agora vamos a facer outro nomamento de outros vecinos. A conclusión a que chegamos en aquela primeira comisión de deslinde, que chegou a celebrarse in situ, pois foi de que había que instar ao Instituto Geográfico Nacional, que en estes casos, cando non hai acordo entre concellos, pois hai que apelar a esa institución. Eso pode tardar 20 anos. E vostede me está pedindo a mí que o Plan General de Mos espere a que o Instituto Geográfico Nacional diga o que hai que facer. Que risa. E que para irse. Mire, eu fixen o que tiña que facer. O alcalde de Porriño naquele entonces fixo o que tiña que facer. E os grupos do PSOE e do BNG de Porriño de Mos fixemos o que tiñamos que facer. Pero non hubo apoio. Por iso, en este momento, foi a instancias da alcaldesa de Mos a que quixo retomar o asunto e volver a nombrar a outros vecinos. Por qué? Pois porque nos surge que quede claro canto antes, sobre todo nese punto que está no limbo, precisamente. Queremos que vexe de estar no limbo. Pero por eso estou cumplindo con a miña obligación igual da Conselleira de Urbanismo e o de Patrimonio. Ahora, o que non podemos é decir, mire, vamos a esperar a que deslindemos o Concello de Mos de Porriño e despois aprobaremos o Plan General. Eso é o que vostede quixera. Vamos a aprobar o Plan General hasta dentro de 20 anos? Pois eu non. E ademais, para, en uns términos, primeiro recalificamos o territorio e despois deslindámoslo. Mire, aprobar o Plan General non significa recalificar o territorio. Non sei vostede que ten na cabeza. Pero non é recalificar, é ordenar. É ordenar o territorio. E dentro de ordenar o territorio, pois hai tamén unha competencia dos concellos que é deslindar os concellos. Pero unha cousa non ten que ser antes que a outra, senón que pode ir a par. E cando chegamos a un acordo, que ojalá sea dentro de pouco tempo, pero poden pasar anos, si no Plan General pois, hai que fazer unha modificación, se fai. E resulta que iso vai supoñer un gasto e me volve a sacar a débeda. Creo que xa non te vou a decir nada máis. Bueno, a cuestión é que vamos a intentar esta vez con estes vecinos que son Rogelio Otero Rodríguez, Manuel Taguas Martínez, e os suplentes son Adelina Rodríguez Pérez e Carmen Fernández Pérez. Os catro son vecinos os máis antigos, os máis maiores, que hai en Pereiras. Eva, a alcaldesa de Porriño, iba a facer unha labor parecida, e a ver se esta vez somos capaces. Están todos convidados, cando se celebre chegará a súa notificación, para que volvamos a intentar facer o deslinde entre o Concello de Porriño de Mos, polo menos no Cristo de Belén, que é onde neste momento pues, generan máis problemas con unha serie de vivendas que, bueno, pues hai un grupo de vecinos que están pagando os impostos en Mos, eles se consideran de Porriño, ¿no? Entón, ese é o punto que nos fixo tamén darlle a isto a máxima urgencia posible, porque les dice que teñen documentación, que acredita que isto é así, e eu non vou a estar en contra, e logo que sea un pouco esa comisión a que nos ponga todos de acordo. Procedemos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobamos por unanimidade. Resolucións da alcaldía, saben que teñen despois en todas as preguntas a disposición os decretos para facer as preguntas que queiran. En comunicacións, pois comunícolle, antes de darlle paso a algún concelleiro que queira comunicar alguna cousa, bueno, pois que outro día tivemos unha xuntanza dos 14 concellos da área metropolitana e que parece que vamos a poner de acordo. Hai intención por parte de todos, incluído o Concello de Vigo e, por suposto, a Xunta de Galicia. Todo o que quedaba por máis ou menos silencio, por favor. Todo o que quedaba máis ou menos por falar polo miúdo entre todos, como era a gobernanza, como era a financiación, que falábamos aquí, sobre todo como gañamos, quedou máis ou menos claro. Vamos a volver a xuntarnos, pero estamos todos de acordo en que cada concello ten que ter un voto según o que representa e que ten que estar cerrada a financiaría. O que eu les explicaba no pleno, había un pouco de confusión en canto o que se trataba de poner en marcha do transporte, que nadie quería quitarle a Vigo, por suposto, o servicio na exclusividade de casa, non se trataba disso. Eu espero que o día 3, que temos a próxima xuntanza, podamos avanzar no transporte e entonces pues, quedaríamos prácticamente todos de acordo para firmar ese acordo e despois traerlo a todos os plenos, donde entregaremos a todos os grupos con tempo de documentación por si queren todavía aportar alguna cousa máis. Óscar, explicas un pouco do día 27 de emprendedores. Sí, o día 27
principalmente empresarios, onde se vai facer pois, un avance das medidas que está sacando, neste caso, a Consellería de apoio ao que as industrias e as pemes. Posteriormente, ás 8:30, teremos un viño español con os empresarios e o compromiso do Conselleiro de quedarse pois, hasta que o último empresario que esté ali pois, se marche. Claro que o viño paga a xunta. Sí, bueno, corre por gasto por parte da Comisión da Consellería. Un viño galego que paga a xunta. Logo, tamén decirvos tamén despois que durante a semana, a primeira semana de febreiro, vamos a ter uns talleres que se van chamando Emprendemos, que van a ser unhas jornadas tamén, neste caso, por IGARTE, o propio Concello de Mos, tamén para emprendedores. Pasaremos tamén información detallada por correo. Gracias. ¿Alguna máis? No. Sí. Bueno, quería comunicarvos que non deu tempo de levar a comisión o xoves pasado cando tivemos o tema dos obradoiros de Entroido, que van a ser os 7, 8 e 9 na biblioteca. Pasaremos vos a información mañá por correo electrónico. 8, 9, perdón. A festa infantil de Entroido para os nenos de 3 a 12 anos será o luns pola tarde, de 5 a 8 da tarde, e o desfile de Entroido, como é habitual, o domingo a partir das 5:30 da tarde. Moi ben, pois pasamos a mocións, que temos a moción de Landiamos sobre a subsanación e corrección das deficiencias urbanísticas da resolución 9 de decembro de 2015, pola que se formula a memoria ambiental do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Mos. Secretaria, esa foi a comisión, quedou designada. Ten a palabra Miguel, ¿no? Sí. Vamos a ver, en este caso, ya sé que nosotros nos van a decir que no nos enteramos, que pedimos documentación durante estes días e tal, é o de sempre. Pero a isto, básicamente, si pedimos esa documentación, completamente nos referimos a proposta da memoria ambiental, é dicir, o intento de subsanar esas deficiencias recollidas na memoria ambiental que se presentou, que se enviou por parte da Xunta de Galicia, onde se recollía unha serie de deficiencias. E, por tanto, aquí, no pleno, onde se aprobou presión, se dixo que era absolutamente favorable e que non había ninguna deficiencia, se recollen acta. Sin embargo, quedou visto que sí, existen muitísimas deficiencias do tipo que hai que resolver, e así se recolle, en relación a afeccións acústicas e a contaminación derivada da mesma, a ocupación do territorio, o desenvolvemento residencial e industrial, os ámbitos SUNDI 01 a Lopana, SUNDI 01 a Portela, SUDR 06 Viladoado, a ruta portuguesa do Camiño de Santiago, que pasa por medio de canales industriales, a reserva de solos para desenvolvemento terciarios, SUDET 03, SUDET 04, 05 e 06, a execución do sistema xeral diario que une ou que uniría Portela con Porteliña, a falta de espacios libres e zonas verdes, a pesar de que se dicen que hai un montón delas, os conflitos derivados da mestura de usos industriais, terciarios e residenciais que afectan a estas últimas zonas e que vimos denunciados de hai moito tempo, a deficiente planificación de infraestructuras que garantan unha axeitada mobilidade, etc. Bueno, pois como nese pleno non deu tempo porque realmente se alargou muitísimo e non se puderon entrar nestes detalles, aquí queremos que en cada comisión informativa de urbanismo e que en cada pleno por parte da concelleira do Partido Popular responsable do Departamento de Urbanismo se manifeste calquer tipo de novedade ou un trámite respecto desas subsanacións ou calquer trámite que se quiere desde o Concello a calquer tipo de administración ou desas administracións ou Concello. Me refería a que se ven esta semana pedimos unha serie de documentación, concretamente esa proposta, ese anexo de proposta memoria ambiental que supuestamente tiña que subsanar esas deficiencias e non as subsanan. Realmente esa proposta é unha auténtica generalidade, non dice prácticamente nada. Se o pedimos foi por este único motivo, porque a nos entregaron un CD que, como se pode comprobar, está absolutamente rayado, que cando intentamos imprimir esa documentación non se entra. É a propósito, queres ser seguro? Home, non sei se se fan a propósito, pero vamos, tamén é casual que non se un CD e que neses planos non se vexa e a documentación apareza rayada. Por ese motivo, porque sei que non lo van a botar en cara, gañamos
engañámonos entera, pide documentación a última hora, etcétera, etcétera, etcétera. Bueno, pues por ese motivo únicamente pedimos unha copia para poder caer. En fin, o que sí solicitamos é que, xa que se está xogando o patrimonio de 15.000 personas, que somos vecinos deste concello, sí, porque ese peixón está xogando o patrimonio de 15.000 personas e así o recolle a Xunta de Galicia con esas innumerables deficiencias que consideramos que non se van a poder subsanar na súa totalidade. Se a aprobación do peixón se fai, será en todo caso parcial, pois o que queremos é que aquí, por parte da Conselleira do Partido Popular, se nos diga, se justifique cales son, bueno, as deficiencias ya puxemos de manifiesto, pero cales son, porque aquí ten conocimiento que a que trata o equipo redactor e demais, cales van a ser esas solucións a esas deficiencias e que nos explique de maneira detallada para que a xente teña conhecimento de realmente como é que se vai a subsanar todos esos auténticos problemas acústicos, de mobilidade, de contaminación, etcétera, etcétera. ¿Alguna cosa máis? Para mí, eso é... Bueno, o Partido Socialista, como non podía ser de outra maneira, por supuesto está moi de acordo en recibir toda a información que se vai generando da culminación dese plan, a nós un mal chamado xeral, mas ben un plan un pouco a comodidade, pero bueno, polo menos ese. Entonces, por supuesto que estamos moi de acordo en ir tendo información detallada de todos os pasos da culminación do mismo. E ao mesmo tempo tamén aproveitamos para que esas contestacións, as aceleracións, como había un compromiso unánime de que se iban a dar en el momento que o sepa non están chegando. Pois creo que saíron casi todas. Entón a miña estará por debaixo de todo. A mí non me chegou, ni nadie me dixo que a recibira. Mire, pregunta en secretaría e lle dirán, pois, eu creo que 3/4 se saliron. Bueno, se saliron 3/4, saliron 75. Entón eu estou no 75. E moitos conocidos meus... Tamén que pensa que a puxeron debaixo de todo, igual que No, disco rayado de eu non dixen eso. Eu non dixen eso. Digo que eu non a recibí e nadie me comentou que a recibira. Eu non dixen eso, que dixe usted. A mí non me chegou e nadie me dixo. Miguel. Todo que se ha clarificado con Segal, parte ben, nos imos a apoiar esta moción. Non imos retirar todo o que se dixo os complementos sobre o Segal, quedou claro no pleno correspondiente. Nos esperamos que veña aceitado parcialmente. Estamos unamente. Obviamente que se aprobe o que máis incluye os vecinos, porque al final o que queren, os demás non rurais, que eso veña limpido e que aceiten o resto. Eu espero que eso sea así. Gracias. Tengo palabra a Conselleira de Urbanismo. A verdad pouco teño que decir, pero bueno, como lle encanta decir o meu nombre, pedir a miña dimisión, pois algo debo contestarlle, que quere que lle diga. Primeiro, que é unha pena que na comisión que tuvemos, creo que foi o xoves pasado, foi o xoves pasado, o disco non me dixeron para nada que estaba rayado ni tiña problemas. Debe ser que miraron a partir do xoves para prepararlo para hoxe. Pero bueno, sinceramente, como dice a alcaldesa, seguro que yo rayamos a propósito. Me alegro que o resto non lle haya chegado rayado non tiñan problemas. Pero bueno, aparte de rayado, levaron un impreso tamén os planos todos. Pero bueno, igual non os miraron que non tuveron tempo. Mirar a moción que fan, está claro, sí, teño que volver a decirle que non se enteran, que contesto sempre o mismo, pero que non vou perder o tempo. Sei que usted, Miguel, lle encantaría, é unha pena que non esté de técnico en urbanismo, porque realmente creo que lle daría unha lección ao equipo redactor, lle daría unha lección aos arquitectos municipales, a todo o equipo, porque que non se enteran de nada, non se enteran que debía ser o inventario de camiños obrigatorio, non se enteran que os deslindes eran obligatorios, aprobamos o plan, vamos, sin ningún tipo de cumplimento. Pois, home, usted siga pensando iso, a mí me alegra que o plan siga adiante. Me vengo a decir que unha modificación puntual vai gastar os cartos dos habitantes de Mos. Pero non aprobar o plan non gastaba os cartos. Realmente, é que non quitan as ganas de contestarles, se son sinceras. Me ven a decir toda a moción, por moito caleo, todo o que ven a decir é
Siga usted facendo o que leva facendo todos estes anos. Que pasa? Ustedes non estuveron. Siga, como fixo co PSOE e co BNG, reuníndose, tendo reunións de portavoces, facendo comisión de urbanismo, cada vez que ven o equipo redactor reúnese con todos, porque me ven usted a decir que ela nos explique, ela que se reúne co equipo redactor, pero usted que se cree? Cando me reunín eu co equipo redactor que non nos temos resto dos partidos? Cando me reunín eu sin os técnicos municipales? A usted lle explicarán as cousas se quere e as pide como debido aos técnicos municipales ou equipo redactor. Eu non teño por que explicar yo. Porque eu me reúno igual que usted cando hai unha reunión de portavoces ou cando hai unha comisión de urbanismo. Entón, creo que usted non está situado ainda en que consiste isto. Váyase enterrando un pouco como se funciona e como se traballa. Entón, toda a moción, digo, para mí non ten validez ninguna, porque me está pedindo que sigamos traballando como fixemos durante todos estes anos. Siga usted reunindo cos portavoces, siga usted convocando cando hai comisión e siga comunicando todo como teñen. E, por cierto, as respostas da memoria medioambiental van no CD. Sinto que non as mire. E cando sigan traballando agora, porque tamén non sei se saben que son unha resposta para poder aprobarlo provisionalmente, que dice que dixe no pleno e que queda reflejado en acta. Sí, estaba favorable para poder aprobar provisionalmente. Lle guste ou non lle guste. Que teñan cousas que son susanables? Sí, e que hai que susanar durante 3 meses que vamos a traballar ca Xunta. E que non se preocupe, que como sempre seguirán sabendo todo o que teñan que saber, porque ao cal para mí esta moción non ten sentido de ninguna clase. Non teño, vamos, que só sigue decir ao Partido Socialista que agora dice que un plan xeral daquela maneira. Home, é o plan que levamos traballando co Partido Socialista e co BNG durante 3 anos. Entón creo que decir agora que non é xeral, pero bueno, que quero decir, se acabou o tema do plan xeral e temos que seguir con algo. Nada máis. Segue sendo a resposta aquilo que lle preguntamos, cales son esas justificacións que se van a facer a esas deficiencias. A xente ten que saberlo. Non lle vou a dar ninguna resposta. As justificacións as dará o equipo redactor e os técnicos municipales, porque usted non é o técnico que as vai a dar. A proposta está en información, pero aquí é non ten que rendir contas ante os veciños de Mos. Sí, claro que e a súa prepotencia se pon por encima dos veciños de Mos. Claro que rindo contas, Miguel. Ten que rendir contas. Cada vez que fago algo. Porque está pondo en peligro outro ano de traballo, mas casi cerca medio millón de euros de custe deste Mire, me está episodio. usted dicindo que non rindo contas ante os veciños. Non me está rendindo contas ante os veciños. E aquí non ten que rendir contas de cales son esas justificacións que ten que facer a esa memoria ambiental. Solo unha cousa, teñan cuidado que o seu partido se dedica moito a juzgar e a acusar e a nombrar sin deber. Teñan cuidado que, como ben dixo a alcaldesa, e repito, o millón en unha administración que nos esperan por viño. Teñan máis cuidado co que dicen. É só unha advertencia tamén. Os arquitectos municipales non traballan cos partidos. Que quede claro, traballan co municipio, co Concello de Mos e co Gobierno. Non traballan cos partidos. Non se equivoquen e non utilicen os arquitectos municipales. As súas presas e a súa maneira de obrar foi a que esa memoria ambiental que viu da Xunta viñera desfavorable, na súa maior parte. Entonces, o que ten que facer aquí é rendir contas sobre como cales van a ser esas justificacións de como se van a subsanar esas deficiencias, que do cal o Peixón está plagado. Moi ben, vamos a ir terminando con isto, Miguel. A demagoxia vexo que vai a ser o que está encima da mesa nos próximos momentos, a partir de que estamos tenes na corporación, pero que non vou a poñer nerviosa. Siga vostede facendo demagoxia, siga vostede dito de fenómeno, porque ven aquí de fenómeno. Vostede de fenómeno pode ir coas súas bases, pero con pleno non veña de fenómeno, porque nos aquí non queremos fenómenos. Aquí somos un grupo de corporativos, cada un do seu partido político, pero aquí nadie ven a darlle leccións a nadie. Para eso estamos técnicos, os cuales eu me remitir sempre. E mire, cando lle digo que deixe de dar leccións, esta moción, como lle dice a miña compañeira, esta moción cos grupos políticos, pois esta moción non vale. Esta moción sería para un alcalde que os hai, donde non contan coa oposición. Pero non é o meu caso, porque levo desde que son alcaldesa tendendo de amar a todos os grupos en todas as cuestións de importancia desta casa e deste concello. Así que, mire, desde que o plan xeral empezamos a traballar en ele, nos reunimos cada vez que chegaba un escrito, nos reunimos cada vez que chegaba un informe, nos reunimos cada vez que teníamos que tomar alguna decisión. Eu nunca me saltei a oposición en algo tan delicado como é o plan xeral. Ni o vou a seguir facendo. Por eso que, claro, queda moi ben vir aquí de campeón e intentar decir que a alcaldesa que fai todo a súa maneira, fai pola porta de atrás, e a concelleira igual, non dan contas a xente. Se equivoca completamente. A alcaldesa é transparente en este tema, o
O foi sempre, sempre foi, sempre. E, por lo tanto, vou a seguir sendo. Cando chega un documento da Xunta, lles vamos a chamar. Cando temos que tomar un acordo máis, os vamos a chamar. Pero fixémolo sempre. E vamos a seguirlo facendo. Entón, deixe de facer aquí exposicións de fenómeno, porque intenta asustarnos. Eu supoño que nas súas bases, pois dirán, que fichaje fixemos. Aquí non, Aquí non. Aquí hai unha secretaria, hai un técnico de administración xeral, hai 2 arquitectos, hai unha aparelladora e hai un equipo redactor detrás do plan, que son os que nos dan conta de todo, que son os que nos informan, que son os que nos asesoran. E a que está falando nunca fixen algo en contra deles. Nunca. Por lo tanto, este plan xeral que se aprobou fai un mes, pois tivo a información todos e cada un dos corporativos cando quixeron e sempre que pediron unha reunión se fixo, pero que casualmente non fixo falta, porque estou pensando eu que nunca tive nunha chamada do Partido Socialista ni do Bloque pedir unha xuntanza, porque a fixemos nos antes xa. Hubo momentos onde nos xuntábamos todos os meses, hubo momentos porque estaba todo en Santiago, había que esperar e nos xuntábamos cada 3 meses, pero o que vostede está intentando insinuar aquí de que a alcaldesa de Contas, concelleira de Contas, mire, a mí non vai dar vostede lección de nada deso, porque son a primeira que dou contas, e son a primeira que veño aquí, ou a comisión de portavoces, ou a comisión de urbanismo, e digo que teña que decir, e nunca me escondín de nada. Entón, ese tipo de emocións afórreas, porque a mí vostede non me vai dar leccións de transparencia, nunca, me pode dar leccións de técnico, porque a verdad que é un fenómeno vostede. Eu non teño conocimientos como para decir todo o que vostede dixo aquí, pero de transparencia non me vai dar leccións. E eu digo tamén ao Partido Socialista, aquí se contou sempre con vostedes, sempre, e vamos a seguirlo facendo. Entonces, decir que como non vamos a apoiar unha moción que pide pues, que se entregue toda a documentación, información, pues si estamos facendo hasta ahora, como vamos a votar unha moción donde están pedindo vostedes o que levamos feito nos últimos anos? Porque ademais o que piden no punto 1 xa está no tomo 4, é que non o viron. Non se pode. Mire, e vostede por que non lle dice a secretaria que, por certo, xa que van tantas veces o asunto dela a pedir o que xa teñen, por que non lle dicen a secretaria o CD está rayado? Por que non lle dicen a secretaria? Porque, de verdad, aquí parece que as alegacións non se contestaron. Dígolle, sí, se contestaron, se están contestando. Fíxese que ainda non pasou un mes de que foi o pleno, ainda non pasou un mes, e hai na calle casi todas xa, casi todas están na calle. Que a súa ainda non chegou, que xa que chegará, pero por favor non máis que facer, que estar a ver se a súa chega máis tarde ou máis temprano, porque vostede deixa caer encima da mesa, e vostede igual, que o CD está rayado, está insinuando que a alcaldesa tiene un CD rayado. Vostede non me conoce, Miguel, non me conoce, de verdad que non me conoce para insinuar eso. Mire, que lle deu o CD, que sería seguramente a secretaria ou o técnico, pois haría yo sin querer rayado, pero mire, se vostede quixera debate un CD que non estuvera rayado, non esperaba decirlo no pleno. Mira, sabes o que pode pasar, Nidia, sabes o que pode pasar? O CD o mellor, como tuvo que dar tantas voltas, porque ustedes non aparecían, non collían o teléfono, nin estaban... Mire, a policía se le entregaron os 3 CDs, o do Partido Socialista, o do Bloque e o de Gañamos. Que pasa? O único que non pudo ser entregado, porque ningún daba señales de vida, foi o de Gañamos, e quedou en registro. Ao mellor a policía o registro igual foi que entrado o CD. No teléfono nin a dirección de ningún membro de Gañamos. Sí, pero chamaron a todos. Miguel, non conteste cando o señor Policiño e a señora Lola Xaben nos estuveron chamando e non colleron o teléfono, nin estuveron na casa. Entón non veña a discutir o que non O que sabe. está claro, Julia, é que estes señores, tanto os do Bloque como os do Partido Socialista como os de Gañamos, tuveron sempre todo o noso respeto, van a seguir o tendo. E que non vai a cambiar nada, inda que vostede intente insinuar aquí, non vai a cambiar nada. Vamos a seguir tendéndolles a man para todo, pero sobre todo neste tema non teña ninguna preocupación, que calquer escrito que chegue lle vamos a dar, pero que non é o caso. Hasta ahora de que estamos falando, de un plan xeral que se aprobou provisionalmente no pleno, pois hasta ahora toda a documentación que teñen que ter a teñen. Hasta ahora todas as contas que hai que renderlle se renderon. Bueno, pois cando hai que renderlle máis contas, o vamos a facer como fixemos hasta ahora. Por tanto, non me inste a facelo, porque eu xa estou facendo. Unha moción insta ao alcalde cando o alcalde non. Ese é o problema que... E por eso, le digo que no primeiro está o tomo cargo, o primeiro punto que pide na orden do día está no tomo cargo, o segundo punto que tamén está...
deficiencias das que vostede fala, pois lle digo que evidentemente hai unha serie de rectificacións que insta a memoria ambiental que xa está no tomo 4, pero hombre, un plan xeral que teña os 32 informes favorables, vir aquí a insinuar de que un plan que bueno, que pouco menos que había que esgotar, que votaron na papeleira, pois non ten moito sentido. Pero o debate do plan xeral rematou. Agora todo o mundo está contestando a secretaria máis o equipo as alegacións. Creo que as pouquiñas que quedan rematarase neste mes de xaneiro. Espero que canto antes nos chamen de Santiago. Volverei, como sempre, a invitarles a todos. Algunos irán, outros non irán, pero o trato vai a ser sempre o mismo, non teña ninguna dúbida. Procedemos á votación. Votos en contra, non hai máis intervencións. Votos en contra, abstencións, votos a favor, queda rexeitada. Temos un asunto que vamos a incluir para a orden do día para facilitar o trámite, que é a renuncia da acta de Alfonso. Entón, se lles parece, para poder solicitar a nova acta, incluímoslo xa para gañar tempo, para que chegue canto antes. Entón, votamos a urxencia da inclusión da renuncia de Alfonso Parada. Dice, bueno, pues que presenta o 22 de xaneiro por temas personais que retírase desta corporación. Votamos a inclusión. Votos en contra, abstencións, votos a favor, queda incluído. Hai que votar. Vale, eu sí que pola miña parte, antes de se algún quere facer unha intervención máis, eu creo que conste en acta darlle as gracias polo traballo que fixo desde que concelleiro, creo que desde o ano 11, o traballo en beneficio deste concello e, bueno, ao final de todos os vecinos e vecinas. Por a miña parte, quero ademais dar as gracias porque me parece que de nacidos e de agradecidos, eu así o vou facer, porque este é un home de consenso, este home que se vai é un home de consenso, unha persona que nos grandes asuntos desta casa, pues, a verdad que estivo sempre a altura, e eu quero agradecer, como especialmente no plan xeral. Bueno, pues vaya desde aquí desearle que na súa andadura da vida pues que lle vaya todo o mellor posible, e no nome de toda a corporación pues darlle as gracias polo tempo e polo traballo dedicado ao concello e aos vecinos. Alguna intervención que bueno, sí? Vale. Pasamos entón a todas as preguntas. En primer lugar, sobre o tema da área metropolitana, esa é unha novedade, algo relevante, que nos convoques, que nos está ao respecto, para fazer un seguimento de cerca, pues, esto lo quedan poucos meses para que esto se lleve a cabo nesta legislatura. Entonces, va a depender un pouco do impulso que digamos, ¿no? Despois teño aquí unha cuestión da acta anterior, onde exactamente tal como día acta, vostede dixo que, a pesar das críticas e das intervenciones, que vamos contar. Eu dixo ao final que se retratara esas expresións, dixo que non dixo tal cousa, e eu creo que iso non pode repetirse nos extremos. Eu teño, como aclaré ela, eu teño aquí a acta do pleno. Entón, eu creo que en este sentido temos que ser juntos en estas cosas. E para expresións no que, bueno, para os líderes respectados e intervencerías, supoño que se referiría a lo que está haciendo. Bueno, vostede sabe de sobra que o que me dixen foi que lle chamei ao público sin vergonza. Vale? Eu lle dixen que eso non era certo. Hai unha distancia bastante larga de chamar a unha persona sin vergüenza, decir sinvergüenzas, a decir que estaba cansada de escoitar sinvergüencerías. E aí o con acta. Eu non vou a retirar nada, porque volvería a decirlo.
porque o que estaba dicindo eu eran os panfletos que se me levantaban aquí chamándome especuladora. E digo que máis sinvergüencería, eu volvería a decir. Que máis? O que dixo foi insultou a corporación chamando sinvergüenza. Como? O que eu dixo foi insultou a corporación, non o que. Como? Por favor, por favor. O sea, aquí entenderse de que le echamos sinvergüenzas os estaban mal. Iso era sinvergüencería. O sea, explicando todo. Que pon na acta, sinvergüenzas ou sinvergüencerías? Pon sinvergüencerías. E volvería a decirlo. Cando se me levanta un papel onde me chaman especuladora, eu digo, papeles que estuveron fiscallados por todos, eu digo, e teño dereito a decirlo, oiga, que pasa, que eu teño que aguantar todo? Non teño por que aguantar todo, ¿eh? Se eu teño que respetar o pueblo me ten que respetar a mí tamén. Entón, eu non lle insulto nin a vostede nin a nadie, tampouco permito que me insulten a mí que me chamen especuladora. E para mí chamarme especuladora é un insulto. E os señores que levantaban un papel que chamaban especuladora lle dixen que estaba cansada de escutar sinvergüencerías. E volvería a decir. Sí, bueno, chamouseme de todo desde o público. Eu dixen que estaba cansada de escutar sinvergüencerías. Eu non lle chamei a nadie sinvergüenza, e menos a corporación, vamos. Bueno, esta é unha cuestión que eu considero que é moi importante. E que aí Xulia, eu sinto que non se sabe. Cando dices de que nós nos temos afeitos a primeira aplicación. Eu falei contigo a tarde do venres, o CD non estaba o venres, e o sábado non existe. O sea, estábamos localizados, entregóusenos o CD o sábado, llegamos super interesados en que ese documento canto. Entón, creo que non é exacto o que pero bueno, é un máis alto. Quer dizer, estamos dicindo que temos dereito a información, que se nos facilita, e bueno, eso lo quero recordar o artículo 17 do Regulamento de Acceso. O acceso aos expedientes e incluso a posibilidade de acceso a comillas, e este será libre para os señores contendidos, pero depende das necesidades do servicio. Podrá ser demorar como máximo 2 ou 3 días posteriores. Estásenos retrasando a comunicación, estásenos dificultando, estás usando vías como outro día que se pideu uns datos sobre a diaria que dicen que non lo poden facilitar todo, despois non é tampouco, senón a hora de días, despois dicen que o recordamos no despacho. O sea, os funcionarios municipales deben facilitarnos tanto no día do documento, nós temos que solicitar porque así se contempla mediante unha explicación formal, pero non transformar eso nunha dificultad. E é unha dificultad tamén, o outro día que temos unhas copias precisamente porque temos ese día, e a secretaria non se atreve a darnos a copia escrita do documento, porque a alcaldesa dice que non nos dé copia escrita que xa tenemos no documento. A ver, vamos a me parece que se está saltando claramente el reglamento y luego critícasenos de que no estamos informados. O sea, a Fiscalía que se nota. Acabo, Troncillo. Si tiene alguna queixa, que son, de verdad, insistentes. Ven ao concierto todos os días e estamos dando todos os días, intentamos ser o máis rápidos posible, pero claro, é que presentan tantas cousas. Hombre, que por favor, pero que a vostedes nunca se enteraron de darlle a ustedes os documentos, que o Concello funcione. Entón, vostedes son, segundo lugar. Primeiro lugar son os veciños. O tráfico común diario de papeles e de funcionamento do Concello. Cando hai un hueco, se vai as súas copias e se lle entregan. Eu quero que me aclare a secretaria, máis vostede o que están dicindo, porque evidentemente Ángeles me ven como en costumbre, non? Se pide isto. Pero tamén me aclara que xa o teñen. Entón eu digo, mira, se xa o teñen, evidentemente o traballo non llevamos a facer 2 veces. Claro que a veces, mira, fai un resumen, sacamos do CD, copiamo, pero Ángeles me dice, xa o teñen. Entón cando me dice, xa o teñen, eu lle digo, pues xa o teñen, non se lle va a volver a dar. Pero, Retiño, de verdad, que non teño nada que ocultar, hombre. Pero de verdad que estás todos os días ali, te das todos os días todo o que pedides, non protestedes por eso, hombre, que non te de razón, hombre. Non te de
Eso lo digo que hay reglamento que está frente a la corporación, que no se está cumpliendo. Se está cumplindo, Troitiño. Intentaremos mellorar na fluidez de entregar como documentos. non se está cumplindo, el reglamento dice que todos os grupos temos que hacer la corporación las intervenciones pero os mismos tempos e non está cumplindo. Mira, Troitiño, Lanzan os discursos políticos que eu pues, non me interesan para nada. bueno, pero no. A presidenta do pleno de momento son eu soberano, así que... Pero o reglamento... Bueno, Troitiño, tes consultado para denunciarnos. Venga, máis cousas. Eu non quero ser interesado. Xa, pero que Troitiño, de verdade. Mira, vamos a ver, vou dicir unha cousa. Aquí todo o mundo intervén. O tempo que quede. Eu non lle quito a palabra a nadie. Me piden a palabra outra vez e lle dá a palabra. ¿De que me está falando? Eu non vou aplicar o regulamento. A ver, que estou intervindo. Non vou aplicar o regulamento porque non é bo, nin para vos nin para nós. Non é bo, entonces vamos a ser normales. E creo que hasta ahora sempre o fomos. É dicir, hai asuntos onde se debate unha hora porque o tempo é necesario. Eu non quero quitar o tempo de debate a asuntos importantes. Eu nunca lle quitei a palabra a nadie. Hombre, o que non se pode estar aquí pedindo 8 veces a palabra, pero todos parades as veces que queredes. O regulamento dice 10 minutos e punto, non se fala máis. Pois eu non creo que iso sea bo. Todo o contrario, creo que debemos de falar o tempo que requiere un asunto. Hai asuntos que non dan para máis, tampouco. En canto a entrega de documentación, para me consta que se vos entrega toda a documentación. Se hai que mellorar nos días, vamos a intentar mellorar, se vai ser o problema. Venga. Bueno, pues por el compañero, se lo tiene para todas las preguntas. Mira, esto es una pregunta para la Consejería de Educación. Sí. Sé cómo van los planes de reforma de colegios, sobre todo a tener en cuenta ya aquí, en qué fase están. Y luego otras, si quieres saber contestas a las seguidas, por estos pais afectados por el transporte del instituto, quisiéramos lo siguiente trámite para intentar que se pueda avance de ese transporte que afecta sobre todo al menos la parte mía. Bueno, pero nos dirás cómo es. Reuníme o jueves pasado no edificio da Xunta de Vigo con o Consejo Territorial. Me comunicou que esta semana me chamaría a unidade técnica para determinar que día iban a ver por os dous centros para facer o plan de viabilidade de as necesidades prioritarias que marcarían eles. Entón estou a espera de que me chamen que día para saber que día van a ver. En canto a outro, mandamos os expedientes a Xunta porque estaba denegado pola factura de transportes de Pontevedra. Mandou a Xunta e ainda non me responderon. Cando teña noticias... Eu veo que se te interesar que se dice un pouco... No, porque os meses peores son precisamente os de inverno, para os nenos, non? E está feito por de alzada, individualmente, que os pais, de acordo ao informe de tempo, logo este para Sara está convocada xa, porque, bueno, está convocada xa a lista de Florencia, pero tema este, bueno, a todos moi arrumados, e que hai unha certa alarma social con ese tema, a muller, e, bueno, eu creo que tenemos que poner esa mesa un pouco para, bueno, para aclarar como vais a aclarar, e sobre todo se podemos poner en marcha algún mecanismo máis que permita que se execute. Sí, haberemos convocado, lo que pasa que Loli e Elena están de vacacións, incorporamos esta semana, e aparte que ten que estar presidida Maripaz Pérez, que é a jefa da unidade contra a violencia de xénero da Subdelegación de Goberno de Pontevedra, e que vou chamarnos hoxe, decimos que ya pode ela, que se lo transmitimos para que ustedes, para que teníamos a parar. Esta pregunta, Luis, se está realizado o tema do camiño de Rosalino, que se está na base, non sei se o viso, que era a señalización, todo eso para cambiar a base, sobre a estación, non? La consulta no, pero sé que actualizar está como un informe. Temos aquí unha cuestión. Un debate bueno, con un tempo, e bueno, sí,
aquí. No. Pasa que a J galego non existe. Só dice galego. Bueno, pues este é o tema da edad. Vamos a hablar de promoción. Bueno, o impacto fascista, porque o salario, como lo sabe, antes de arrancar el piloto, e despois nós tomamos este tema como algo moi serio, porque había que falar máis social, porque temos objetivos. Nos 2 de setembro temos presentados, como inicia moitos escritos, porque ningún foi resolutivo do problema. O problema de unha nave de impacto grande, unha nave que ten todos os avatares de non cumplir varios aspectos que cumpla a regulación da lei, entre outros, bueno, porque o local fixo informes que non estaban instrumentados, e bueno, non sei se é porque nos chulea ou porque sí que se nos está instrumentada os parqueles de la yoga, luego no hay lo que es posible. Me dirás por qué en 2012 nos tramitó ante a expediente de cantidad de emergencia, pero sobre todo, claro, me dirás, es que, bueno, pues los técnicos locales supercompetentes, que non ten nada que ver con o valor político, e bueno, nos preguntamos directamente desde hai 4 meses que fagan un levantamiento de medición das irregularidades que eles xa sospeitan que non existen, que se refieren á altura, que se refieren ao distanciamiento, que se refieren a máis del 50% da pinta, e entonces dice que necesita máis medios e que non os ten. Pero vamos con esto 4 meses. La última pregunta es si vos non estáis dispostos a dar los medios, nós, desde o grupo de Ganados, estamos dispostos a pagar a compañía topográfica con proba de andar. E teño el presupuesto de 500 euros. Se o Concello non é capaz de pagar ese levantamiento para demostrar a legalidade ou a ilegalidade, nós estamos dispostos. Vale, máis intervencións? Si, contestar a cuestión. Todo o que tiña que mirar, temos que responder todas as preguntas. Roberto, Aurora, Patricia. En Louredo, nos camiños que fueron asfaltados, 7 camiños e camiño do Seval, que as acetas siguen tapadas. Todavía non se levantan as acetas? Vale. E despois na carretera general na 550 a altura da Lanxa, que estuvo ali a altura de? A altura da Lanxa, ali na 550 de Louredo. Louredo, que se estuvo ponendo limpezo, que se estuvo facer un robo de que non sei por qué se crea parece que estamos oindo unha bronca cando non coincidimos en opinión, parece que se genera unha bronca que creo que non ten lugar. Cada un califica as cousas como cree conveniente, mentres que respete as califica como cree conveniente. Entonces, ustedes teñen a maioría, os someten a votación, iso é democrático e hai que aceptar o resultado, punto. Pero creo que esa bronca que se genera, que non debiera generarse, porque se nos cabreamos todos, a cousa pode acabar, creo que mal. Seguir recordando unha vez máis, como se estarán falando un montón de veces, Luís, sobre o alumbrado ese que, bueno,
o proyector do cruce atrás daquela empresa privada que sigue deslumbrando a carretera. Non sei se se intentará hacer algo, porque aquela é a incorporación que ven da salida da A52 e se é complicada, aquí é unha rotonda X, voy a chamar así, encima temos o proyector de frente que nos deslumbra. O proyector está nunha empresa privada, daquela empresa de camións, entonces deberían de girarlo orientado un poquinho, porque se chega ben o cruce para que encima de deslumbra. Ese tema do controlador, pues eso está definitivamente, non quería volver a falar del, porque xa parece unha cousa repetitiva. Gracias. Eu quería aclararlle, Emilio, que desde logo o tono que me vai a encontrar de ser sempre o mismo. Se vostede quere chamarlle bronca, chámolle como queira, non? Pero cando se me dicen cousas como que as facturas están infladas ou que no plan general facemos o que nos dá a gana, non o digo porque estere, pois evidentemente a resposta vai ser a mesma. Podía pasar, pero de momento pois, o meu carácter non o permite. Podía pasar, pero é duro, Entón, aquí a veces hai unha serie de manifestación por parte dos corporativos que genera que a alcaldesa pois, as cousas as diga en un tono donde a cordialidade xa non é como en outros asuntos, non? Por lo tanto, si nos... ou eso, intentar decir que chamamos sinvergüenzas os corporativos, aquí hai cousas pois, que son moi desagradables e que non son de recibo. Entonces, eu fago un chamamento a todos. Si queremos que o clima sea cordial, hai que controlar o que se dice. Porque decía aquí que hai facturas infladas, creo que non hai que decirlo aquí, hai que ir ao xulgado a fiscalía. Entonces, a mí que se me diga eso así na cara, pues eu vou contestar con contundencia de que vaya vostede a corriendo, non sei como é de daquela calle, pero onde hai que ir. Ou decir que aquí a calesa fai o que lle dá gana en general, pero eso non o podo concebir nin aceptar. Ou decir que lle chame sinvergüenzas aos corporativos. E moitas máis cousas. Entonces, o tono cordial, pois vai a velo cando vostedes queiran. Só que ser así. Máis cousas. Sí, Miguel. Retomando o que dicía Patricia, o tema de Loredo, a DIF é o que está limitando o paso do interior da obra. Entón, eu creo que aí, ao que había que puse en contacto con a DIF para que faga outro paralelo, porque iso da atascas. En atascas aí, cando sobe moito, xa con defeito, o uso invadía parte da carta. Entón, desde o Concello, mandar unha carta a un escrito a DIF para que faga outro tubo máis, un doble, porque o que fixeron foi desatascar o que había, porque caía o terreno e tal e tal. Pero me imagino que quieran traer en fecha, non é? Porque desagua a carretera. Claro, eu pensei, claro, realmente afecta directamente a nacional, pero nós como Concello poder, porque al final, non sei, aí si nos podemos dar ese paso. Claro, en sentido. Sabes que o papel nos aí é limitado, porque non é competencia nosa, pero bueno, claro, tramitado por unha parte. Na Pacuca, eu creo que al final a Pacuca aí, eu creo que da pesca algo están facendo, pero comentamos aquí todas as papeleiras, a vez, a papeleira que está na parte de abaixo, justamente cando acaba a que está asfaltada, no San Antonio, ali a papeleira bachea neses, claro. O obligar es que a Valeire, pues sinceramente quitala, porque aquilo, o alguén a Valeire, sino aquilo é unha porquería. E eu sempre a porquería é unha porquería. Entón, en sentido, pues, por lo menos esa, creo que máis arriba tamén están cheias de porquería. Esos señores, moi ben, pero que vacío. E se non, nos levar a mitad. Nos últimos, despois das casas, se fixera un camiño que accede ao camiño da arriba do monte, esa parte de arriba sempre nunca se limpiou. Están facendo mimosas por todo lado. Está chegando un momento que va a ser un escándalo. Entón, non sei se unha brigada nosa, o Concello, pues, quitar aquelas mimosas, si quede todo. Porque senón aquilo vai se... como estaba, unha portería. Se pasa na parte de arriba tamén, non? Se o problema que a pesca non fai nada, non fai a pesca con que facer nada. Porque a pesca al final é o que é e meterse con eles, pero bueno, se non facemos nada. A baixada do Sende, aí, a baixada do Sende, enfrente, non me acordo como se chama, que é esta, e a baixada do Sende ali, fora ser unha empresa de... Puede ser. Sí, no, pero su Sende corre.
ahora está otra vez. Bosente. Sí, bueno, pues ese camino... A veces todo, bueno, ¿sabes dónde? Yo ahora mismo cumplo la lista un par de veces, pero de esa altura, de referente a altura, pues el camino queda más arriba, pero bueno, hay para saber dónde. Entón, aí xa é a segunda vez que se vai o camiño. Bueno, se a empresa fixo mal traballo... Hai máis complejidade, vamos a ver, aí o Concello preparou no seu momento a arreglo da carretera, pero ahora hai un litigio ali entre os vecinos, máis a traída de regadores, que meteron unha excavadora por ali abaixo e abriron un río donde era unha pegatina. Entón, isto que fixo ahora é que a agua traballa por debaixo e está minando. Hai un litigio aí no medio entre eles, porque invadiu as fincas, a traída, hai un litigio aí. Hai que mirar a ver que queda aí. Iso é o que está facendo que caiga o camiño. Tocoso ali na antiga trituradora, aquela portería que teníamos ali, hai un contador que se ha tirado na sana, que máis ou menos ten corriente. Se está falando que ten unha vez. Da un lado, non? Está tirado aí que non sabe, desmontado. Está aí, non está tirado, non sabe se ten corriente ou non ten corriente. Non podemos, xa lle dixendo ao contador que non podemos tendo a tubería que era unha vez. A que non sigue, a ver. Sí, arreglaron o lado donde non era, porque había outro problema ao lado, entón se arreglaron aquí outro. Bueno, pues era recordar ese tema con nada máis. ¿Querías decir algo, Luis? Sí, eu quería anunciar que a partir do teatro de Comisión vai empezar a funcionamento do apartamento da Comisión. ¿O apartamento? A zona de Puxeiros, unha vez que se acaba o plazo de fabricación, que xa. Entonces, os discos poden ser proyectados no Concello ou no Policía Local ou tamén de la. Muy ben, pues non hai esa situación. O que falamos na comisión, a ver si al final non sabíamos de todos. Cualquier disco de cualquier concello, vale, realmente que se marca o tempo. Sí. Vale. Está Porque marcado. sí, na comisión non sabíamos entre todos. Gerardo, ¿no tienes por ahí uno? Yo, por ejemplo, yo teño de Corriño, por ejemplo, pongo de Corriño aí, que constes... É como de Porriño. Sí, pero bueno, que non vas a problema. Vale, pero Por eso. E que incluso en Corriño hubo problemas estos días, incluso a mano. O sea, tú coges de marca que quede claro eso, porque al final... O sea, que poño un papel ahora a mano, vale. Sí, ¿no? No, por eso que con quien falemos, si alguien nos pregunta, que saibamos un poco, porque la comisión parece que como si hay que ir a un concello, incluso para nosotros, pues a mí yo, porque si tengo un proyecto, ¿para qué vamos a gastar dinero? Sí, claro. Veña, pues muchas gracias, buenos días.